ver que non é a fin do mundo, senón outro principio. Provincia da Coruña son faros que aluman camiños e camiños que dan luz ao mundo. Provincia da Coruña é Rosalía, Emilia, María, e Luís, Mario, Miriam, Pedro, Raúl, Ana. Provincia da Coruña. Con número 17, Marco González. Con número 17, Hugo Díaz. Con número 20, Iago Vázquez. Con número 24, Josemi Martínez. Con número 34, Iván Sánchez. Con número 41, Adrián Beira. Con número 44, Samuel Seijas. Con número 72, Juan Pérez. Con número 79, Negreira. Con número 88, Mateo Pérez. Con número 90, Alejo Martínez. Adestrador, Alex Seijo, Corpo Técnico, Miguel Ángel Negreira, Fernando Vázquez e Carlos Sánchez. E imos agora co Garaiza Xiria. Con número 2, Andrés Díaz. Con número 3, Álvaro García. Con número 13, Marcos Varela. Con número 8, Diego Mourelle. Con número 9, Iago Sande. Con número 14, Nicolás Cancela. Con número 17, Enrique Traba. Con número 18, Brais Suárez. Con número 23, Daniel Periscal. Con número 22, Jorge Rodríguez. Con número 30, Marcos Suárez. Con número 20, Simón Viña. Con número 77, Lucas Amado. E con número 89, Antón Pardiñas. Adestrador, Juan Carlos Rodríguez. Corpo técnico, Adai Gómez, Manuel Anxo Pardiñas, Bruno Suárez e Jorge Bouzas. Rubén Iglesias e César Díaz, que dirixirán o partido, e anotadoras cronometradoras Paula Calvete e Leti Álvarez. Que tal? Moi boas tardes. Benvidos a esta Final Four infantil masculina. Benvidos a esta final da Liga de Ouro, esta competición galega infantil masculina, que nos dará quen será o nome do campeón galego. Estamos a piques de comenzar este partido e teño aquí o meu carón o coñecemento insondable de Santi Garrido. Que tal, Santi? Que tal? Boísima tarde, Pablo, como estás? Pues por diante unha cita prometedora este partidazo que temos desta final infantil masculina. Recordemos, con ambos os dous equipos clasificados para o sector nacional, pero que decidirá quen é o campeón galego entre dous equipos da provincia da Coruña. Fanos un pequeno resumo do que nos podemos esperar no partido de hoxe, Santi. Pois atendendo os resultados do día de onte, non? O Garaiza Xiria impúxose por 6 goles ao Abegondo. Por parte do Xiria podemos destacar nomes da entidade de Marcos Suárez ou de Daniel Periscal, non? Son xogadores que quizás no día de hoxe nunha final ademais engrandécense, co cal poden ser determinantes. E tamén por parte do Culleredo, atendendo o partido do día de onte, semifinal contra Club Cisne Colegio dos Sauces, impúxose por 5 goles 37-32. 37 goles, o cal vai ser, digamos, unha das claves o potencial ofensivo por parte do Culleredo. Nomes propios, pois poderíamos falar de varios, en dúbida. Samuel Seijas, non, xa o víamos na semana previa co sector cadete, ou por exemplo tamén por destacar a outros, Adrián Beira ou Anxo Negreira. O balón en movimento xa por parte do Garaiza Xiria. El balón que xoga
de extremo esquerdo, esa defensa adiantada do Balman Culleredo, unha defensa 3-3, xa é un selo do club, no? Balón que chega para o extremo esquerdo, tenemos o primeiro gol do partido, ese gol do número 18 de Brais Suárez desde o extremo esquerdo. Veamos os dous equipos con unha disposición defensiva semellante. Esa defensa 3-3 tan agresiva, tan adiantada, e que promete un partido de moitos goles, non? Sí, o Culleredo ten moitísima capacidade ofensiva, que se mal non me lembro o equipo que maior número de goles encaixa no marco contrario, non, se mal non me lembro 37,5 goles aproximadamente de media, pero que o Siria tampouco se queda atrás, ten un diferencial de máis 120 goles na liga regular, non? Ese lanzamento quizás un pouco forzado de Iván Sánchez, tamén un dos nomes propios, non? Ese central do Balman Culleredo. O sea, ahora fallece un contra un esa finta de brazo, pero é que diante ten a defensa do Siria, defensa aguerrida como a poucas, e que terá que suar a gota gorda para intentar superala. Pasivo en xogo agora mesmo. Balón para o pivote, busca ese lanzamento. Tamén acción agora de Antón Pardiñas na portería. Un auténtico seguro na portería do Siria. Vamos agora como está de contraataque do equipo Carballés. Balón que chega para o lateral esquerdo, para Enrique Traba. Xogando con Marcos Suárez. Balón que chega a extremo dereito, non atopa Oco. Aí ese movimento de balón, ese lanzamento agora por parte de Marcos Suárez. Moi atinado tamén o porteiro de Culleredo. Esa parada sobria, pero precisa. Samuel Seijos, moi ben xogado agora con pivote. Moi ben xogado agora con José Miguel Martínez, que non é quen de encarar portería. E Samuel Seijos, Samuel Seijas, un dos artífices de que o Culleredo chegara ata aquí hoxe. E durísimas defensas, especialmente do Siria, non están a marcar moi ben a seu dorsal número 24, José Miguel Martínez, que é un xogador fortísimo na liña dos 6 metros, pero esos esquemas defensivos que non están a renunciar a esa intensidade, non, que é sinal de identidade, sobre todo o Siria e tamén de Culleredo. Ben xogado agora en continuidade, ese balón que chegaba a Alejo Martínez, non era quen de precisar ese lanzamento. O balón que se perde no fondo e que volve para os verdes. Garaixa Siria que xoga con Nico Cancela na dereita, con Marcos Suárez no centro e con Enrique Traba no lateral esquerdo. Vemos como abren ese campo para a zona dereita, para Marcos Suárez encarando. Póyase no extremo, permuta de novo con Enrique Traba. Vemos a Nico Cancela buscando pivote. Moi atenta a defensa de Culleredo para cancelar esa acción ofensiva. Lo que saca Siria xogando ese balón, intentando ocupar un oco, ese Marcos Suárez no centro. Agora balón para o extremo dereito, balón que chega con distancia, pero Daniel Periscal que non é quen de armar ese lanzamento. Balón para Culleredo, ben intervenido agora esa aguerrida defensa por parte de Brais Suárez. Ben, o Siria, a verdade que no un contra un quizáis sexan a mellor defensa da liga infantil, Santi? E que teñen tanto a Nicolás como a Brais na posición dos avanzados laterais, non? Son dos xogadores que no un para un son fortísimos, tanto ofensiva como sobre todo defensivamente. Non vai ser sinxero superarlles, están a tratar de superar por zona central, pero tamén ese dorsal número 30, Marcos Suárez, é un xogador moi inteligente, moi nesa posición de avanzado. Quizáis no plano físico este un pouquiño por debaixo, pero no plano de inteligencia, de anticipación e demais un xogador moi válido. Agora esa Siria, Nico Cancela buscando ese oco, balón para Mario Suárez. Mario que busca ese oco un pouco atropelado, ataque quizáis do Siria, non? Falta fluidez quizáis para chegar o balón ás zonas de onde xa superioridade. Sí, o traballo previo ás zonas de inicio non está a ser en absoluto elaborado, non? Son accións de un para un con saídas máis ou menos longas, quizáis un pase de por medio, pero non máis. Co cal, tamén a intensidade defensiva damos os dos equipos. Minuto 5, 1-1 no marcador. Parece que vai ser un partido de defensas. Marcos Suárez que perdía agora ese balón. Balón de novo para o Culleredo con este 1-1 con que chegamos ao minuto 5 do partido. Marcos Seijas intentando conectar co pivote, pero moi atenta a defensa. E sí, semella que un partido de defensas.
de capacidade motriz deste xogador número 44, Samuel Seijas, no? Que xa falábamos del no sector cadete, que é un xogador que foi determinante para o cadamento da súa plaza, non? Por parte do Culleredo, e un xogador que na categoría infantil quizáis unha das figuras máis reseñables na Liga Galega. Enrique Traba conseguindo esa zona exterior, invadía o área, invalidaba ese bonito lanzamento que fixo. Balón para o pivote agora, que intentaba encarar portería de novo. Pues foi Miguel Martínez, número 24. Ese pase foi quizáis todavía un pouquiño prematuro, non? Foi tamén fruto de que Samuel tiña un defensor o seu oponente directo próximo, tiña que darlle a pivote ao número 24, que é un verdadeiro animal na liña, José Miguel Martínez, non? Pero que polo pronto non está a ser quen de xerar situacións de gol, de exclusións. Moi bo traballo defensivo, especialmente do dorsal número 17 de Enrique Traba. Iván Sánchez intentando conectar co extremo dereito, pero non era quen. Quizáis Samuel Seijas ten todos os focos, non, da defensa rival postos en riba del, pero tamén é un xogador coa capacidade de darlle continuidade ás súas accións, conectar cos seus compañeiros, a pesar de que polo de agora non se está a topar. Enrique Traba aí nese extremo, na lateral esquerdo. Enrique Traba que intenta con ese lanzamento potente, pero moi boa reacción do porteiro, que comeza tamén afinado, este Rubén Gantes, este porteiro excelente do Balonmán Culleredo. Moi gran conexión agora co pivote, esta vez sí, Imperial, José Miguel Martínez clavando ese balón na escadra. Pouco que dicir ante tal. E sobre todo o pase, non? Como se aí ao longo, parece que un pouquiño desorientado quizáis, se foi quen de darlle ese pase a unha velocidade, por certo, ben digna dun lanzamento. Nico cancela agora, que consigue gañarlle a espalda o seu defensor. Que si, un gol fácil, que teñen estas defensas, non? Son moi complicadas, se están ben axustadas, pero en canto hai o máis mínimo dese axuste, consigue un gol fácil o equipo rival. Boa acción agora de Iago Vázquez en ese lateral dereito, pero recibía falta. Esta aguerrida defensa. Iván Sánchez que intentaba superar, elévase un golpe na faciana. Vemos ahora a Samuel Seijas, que ese lanzamento exterior consigue superar a Antón Pardiñas, que non pode detelo. Comezamos a ver esa forza da natureza que Antón Seijas. Ese xogadorazo. Perdón, Samuel Seijas. Estás todavía a pensar en Antón, que... No, Antón Pardiñas, seu porteiro. Samuel Seijas, con número 44. Enrique Traba consigue trasladar a duras penas ese balón para Nico Cancela. A velocidade de pernas no traballo defensivo de ambos os dos equipos é excepcional, non? Nico Cancela, lanzamento seco e poderoso, non moi axustado, pero igualmente efectivo ese lanzamento de Nico. Dicía Santi. Non, que a velocidade de pernas de ambos os dos equipos no plano defensivo é excepcional, non? O traballo dos defensores máis próximos á liña de 6 metros sempre de menor mobilidade, máis ben de xestión das axudas e xestión do pivote, pero que os tres avanzados están a moverse cun orde excepcional. Boa acción agora de Alejo Martínez, partindo desa posición de extremo, pero atopando ese oco a espalda, as costas da segunda liña defensiva. Un dos perigos tamén desta defensa, que deixa moito espazo para os extremos para encarar, Como víamos agora a Dani Periscal, extremo dereito, que comete pasos, pero ollo porque é un xogador con capacidade para encarar con forza, e con tanto espacio pode xerar problemas a defensa rival. Samuel Seijas zafando de su rival con certa facilidade, chegando ata 6 metros. Imperial, Samuel Seijas, dos MVPs desta temporada infantil masculina. Un dos xogadores que seguro que atoparíamos un cesa, non? Desta xeración que non se puido celebrar. Veremos en un futuro cercano poderemos disfrutar dele. Non solamente sería un dos fichos, non, para de cara a todo un campeonato de España, senón seguro un dos postulantes ao MVP do mesmo campeonato, porque é un xogador completísimo, é un xogador que ademais ten moitísima disciplina, que tamén, é dicir, non abusa, é dicir, ten bo dominio dos tempos, en función do contexto sabe actuar, non? É un xogador completísimo e con moitísima madurez. Que lanzamento de Enrique Traba, perdona Santi, porque lanzamento poderoso de Enrique Traba, que tamén é importante que atope ese cómodo nesas accións. Perdón, falabas, non, de Samuel Seijas.
Sí, que é un xogador que, a pesar da súa idade, non, un xogador en categoría infantil, que ten moitísima madurez. Estamos a ver agora como xoga este 2-2, con saída longa, non? E que ten moitísima disciplina táctica. Ahora moi ben tamén o traballo do pivote para fixar a 2 defensores. Samuel que non precisa de máis para perforar a portería. E provoca este primeiro tempo morto por parte do equipo local, por parte do Garaixa Siria, que non o ve de todo claro e quere parar o partido para replantexar a situación. Vemos a Juanca Rodríguez poñendo orden no seu equipo. Santi, que conclusións podemos sacar destos primeiros 10 minutos? Pois polo pronto Culleredo, que encontrase moi cómodo, especialmente no plano ofensivo, non? Parecía que no minuto 5 solamente levaba un gol encaixado, pero que agora leva 5 goles en 5 minutos, co cal a capacidade ofensiva do Culleredo está fora de toda dúbida. Teñen que xestionar moi ben o traballo de pivote, que están agora quizás a facelo un poquinho mellor, pero teñen que a súa vez xestionar o pivote e coordinar o traballo defensivo entre os defensores en 6-9 metros, sobre todo polas salidas de Samu Seijas. Estamos a ver tamén como están a xogar os golpes francos por zona exterior con desdoblamento extremo, dicir, en modelo 2-4, e iso pode ser un risco enorme para a defensa. Por qué? Porque pode seguir Samu tamén hacia o centro, incluso coa súa saída o débil, que é característica del. E no plano defensivo, o que estamos a ver é moitísima mobilidade de tren inferior por parte do Culleredo, non? Unha motricidade tremenda, unha capacidade para as axudas en bloque, que están a nublar, están a dificultar todas as continuidades de balón. O Siria está faltando de quizáis un poquinho máis de continuidade, máis paciencia, non? É dicir, non van sair os ataques nas súas primeiras tentativas, teñen que quizáis chegar, dar unha volta e volver o balón, xogar incluso cos cruces para mobilizar defensores avanzados e demais, e sobre todo moitísima máis continuidade. Un poquito máis de continuidade das súas accións ofensivas, porque o desborde o teñen, desde logo, os xogadores carballeses, pero que a resposta defensiva do Culleredo é moi boa e terán que darlle esa continuidade para poder aproveitar esas accións. Vamos a Marcos Suárez atacando no centro, Enrique Traba na esquerda e Nico Cancela na dereita. Era Enrique Traba o que busca esa situación. Vemos a Marcos intentando conectar con Brais. Con Brais Suárez, unha liña que circulara previamente, pero moi atenta a defensa tamén. Ademais é curioso, Pablo, porque nos primeiros intres do partido esa defensa 3-3 era menos profunda da que está a ser agora, non? Están a coller moitísima confianza, encontrese moi cómodos no plano defensivo, están incluso a escalar liñas, están xa prácticamente no medio campo, non? É un síntoma de confianza no seu traballo. Vamos a Iago Varela agora no lateral dereito, Iago Vázquez no lateral dereito, que intentaba esa finta de brazo. Esa 2-2, continuidade agora para Iván. Balón para Samu Seijas. Non hai quen de atinar agora. E falabas antes de Samuel Seijas, e a verdade é que semella que un xogador que no entorno dunha selección adaptaríase bastante ben, non? Porque non é o típico xogador que está acostumado a xogarse accións moi complicadas, porque digamos que non soe dar continuidade. É un xogador que está capacitado para tomar decisións tácticas. É moi boa agora a execución de Brais Suárez desde o extremo esquerdo. Lanzamento por riba de Rubén Gantes, que recorta distancias ese 4-6. E totalmente de acordo co que te decías, todos os lanzamentos, os 4, se mal non me lembro que leva Samu, son situacións claras de lanzamento. Non houbo ningunha acción na que tivera un compañeiro que faz máis cómodo en situación de lanzamento. É un xogador que ten moi bo traballo de continuidades, de percepción visual en xeral, non? E quizáis tamén desde un punto de vista do rendemento exclusivamente, quizáis é que peca do contrario. Quizás se lle pediría que se xogase máis accións, arriscase máis nas súas accións, pero desde logo desde un punto de vista exclusivamente de rendemento, porque a nivel de formación e de toma de decisión táctica, a verdade que creo que está no punto axeitado. Agora, infracción de pasos de Enrique Traba nese lateral esquerdo. E para apuntalar máis o que ti ben decías, Pablo, decirche que na Liga regular nese grupo B foi o máximo anotador do seu equipo, pero cunha media de 6,83 goles por partido, non? Que tampouco é unha anotación moi elevada atendendo o xogador do que estamos a falar, co cal é un xogador que xa dicíamos antes. Ese gol inexplicable de José Miguel Martínez, ese lanzamento non se sabe como sacou. E chegamos así a pausa de hidratación neste minuto 13 con un 4-7, no que botamos de menos a capacidade anotadora do Siria, que está fora de toda dúbida ao longo da temporada, pero que levan 13 minutos só 4 goles. Sí, efectivamente. Ademais, nos últimos 8 minutos solamente
foi quen de encaixar 3 goles, non chegou a ver, non? Están a ter moitísimos problemas, pero volvemos a insistir que é unha cuestión de continuidades, non? Todos os seus inicios están moi ben plantexados defensivamente polo Culleredo, sempre ten un xogador no marcaxe directo, pero sempre está moi pendente a axuda. Se temos 2 xogadores sobre un só atacante, sempre temos un régimen de continuidades, quizáis non na posición contigua, saltando o intervalo, pero sempre hai un xogador máis predisposto para o lanzamento. E quizáis non están a detectalo moi ben, non? Tampouco están a conectar co seu pivote, ou o traballo subreptizo do pivote a través de cortes, deslizamentos ou bloqueos incluso sobre un dos avanzados, que pode ser unha boa alternativa. Non están, digamos, moi atinados no plantexamento táctico ofensivo, pero o Juanga, que é un xogador que ademais ti es ben coñecedor dele, penso que os dous tamén compartimos devoción polo seu xogo, é un primeira liña con capacidade de lanzamento, pero tácticamente moi bo. Está a dicirlles que quizáis teñen que ter máis calma, máis paciencia, máis orde nos inicios e máis elaboración. Que Juanca é un xogador capacitado para o que queira, basicamente, porque é un xogador que sempre sorprende, non? Cando as cosas se poñen difíciles, é un xogador que sempre é capaz de sacar a xogada que ninguén espera, que ninguén ve, ele que de sacala da chisteira e veremos se quen de trasladar eso aos seus xogadores, non? Que quizáis non é tan sinxelo como sair a pista e desplegar o seu catálogo de xogadas. E Juanca, que é un dos protagonistas quizáis do mellor apodo que lle puxeches aos xogadores polo pronto, non? Eu diría que con denominación propia Pablo Blanco, non? É un apodo moi ben atinado. Juanca Ragnarsson, xogador que veremos a semana que ven aquí na fase de ascenso, que retransmitirá a Federación Española de Balonmano, oído que así, que podemos disfrutar nesa fase de ascenso espectacular, que esperemos que desta vez sí se sea capaz de acadar ese ascenso Siria. Pero voltamos á competición infantil. Vamos agora varias acciones de mérito. Esta última de Antón Pardiñas na portería. Porteiro que tamén está facendo unha boa labor, a pesar de que o seu equipo non está a sacar o mellor dos rendementos. Esa súa actuación está sendo especial mérito. Agora tamén Daniel Periscal no extremo dereito, que non está a topar esa capacidade anotadora que soen a topar. E agora lanzamento de calidade de Brais Suárez, un preciso de todo, pero ese balón que perde agora o Culleredo nese saque de portería, impreciso agora o porteiro agora de sacar. Agora o Siria que xoga Enrique Trabas, moi ben xogado agora para Marcos Suárez. Marcos Suárez que non perdoa, pon a 6-7. Recorta diferenzas o Siria, que parece que espertou por fin, Sí, que é o traballo de arrastre ese lateral esquerdo para a trayectoria 1-2 perfectamente xestionada polo seu central, non? E que ven esa definición ha cambiado. Moi bo traballo agora combinativo do Siria. Iago Vázquez xogando con esa continuidade, atopando no extremo dereito Alejo Martínez, que non é quen de marcar ese lanzamento. Exclusión agora para Brais. E 7 metros para o Culleredo. 7 metros perfectamente sinalizados, no que a comunicación non verbal refire o árbitro colexiado César Díaz, non, por ese long step, por esa posición antinatural do pé. Adrián Beira tomando a responsabilidade, que non é capaz de axustar ben o lanzamento que se perde por riba da portería. E o Siria que xoga agora para empatar o partido. As forzas que se igualan aquí no pabellón Vila de Noia. E a bancada local tamén empurrando os seus. Enrique Traba xogando con Marcos Suárez. Marcos Suárez para Enrique. Enrique de novo buscando con poderío ese lanzamento, pero moi boa resposta de Rubén Gantes. Rubén Gantes que está tamén a facer unha labor encomiable na portería. Quizáis sen paradas de moitísimo mérito, pero parando as que ten que parar, que é o que se lle pide aos porteiros, non? Sí, Enrique Traba, que é a súa segunda tentativa, pero ubicando o lanzamento paralelo á trayectoria de saída, non? Quizáis teñen que apostar por cruzar ese lanzamento, porque o porteiro está a acompañalo moi ben e diagnosticando eses lanzamentos, insisto, paralelos. Moi ben agora, traballo defensivo do Siria tamén, deixando espazo polos lados, polos extremos. E o Culleredo que non é quen de trasladar o balón a esa zona para finalizar. Balón para Nico. Nico con a trayectoria longa, buscando un apoyo, atopa non. Moi ben, agora creo que bo traballo defensivo. Iván Sánchez creo que era. Sí, Iván Sánchez, número 34. Moi ben o replegue defensivo por parte do Siria, tapando ese contraataque que parecía que ia acabar en lanzamento óptimo. Sí, ademais ese replegamento
de Nicolás Cancela, que é o mesmo xogador que perdeu o balón, non? Co cal é unha boa mostra que moitas veces… Boa acción agora de Iván Sánchez, pero moi boa resposta tamén de Antón Pardiñas na portería. E moi boa labor tamén, estaba a ver traballo de Marcos Suárez no exterior, enfrentándose a un contra dous e impedindo que ese balón chegara ao extremo dereito. Recordemos que no extremo dereito que está Alejo Martínez, que tamén é un auténtico perigo. E o Siria que recupera a igualdade numérica. Ese balón que chega a extremo esquerdo. Enrique Traba para Marcos Suárez. Marcos Suárez que métese nun apreto. Tivo que soltar o balón e sortealo. Vamos agora a transición de Iván Vázquez. Xoga a dereita. Non, era Iván Sánchez. Ahora o Siria o que está a piques está de perder ese balón. Pero consiguen controlarlo finalmente. Nico Cancela, xoga para Enrique Traba. Faltan ataque agora, sinalizada polos colexiados. Los que non falamos polo de agora, César Díaz e Rubén Iglesias. Unha parella que xa estamos acostumados a narrar. E a verdade é que moito futuro nesta parella. E que vai ter o seu debut nun campeonato de España categoría cadete, no seu caso na sede Granollers para a semana que ven, co cal é unha gratificación por o seu traballo, que sen dúbida, a pesar da súa xuventude, mostra madurez e coñecemento tamén do xogo, non? Que se ve que non somos os únicos que vemos ben a súa labor, non? Sí, porque logo nos din, non, que somos demasiado positivos cos parellas arbitrais, non somos xuíces imparciais e obxectivos, polo menos no máximo posible. Vamos agora imprecisións por parte dos dous equipos. Están a topar agora a concretar esas accións. O Culleredo agora o que parece que lle pon un pouco de calma ao partido. Siria que volve a súa disposición adiantada da defensa. Ainda con todo, Siria veulle moi ben esta pausa que ven agora. Boa acción de 2 contra 2 agora. Tamén moi ben a axuda, non? Por parte de Marcos Vázquez. Marcos Suárez, perdón. Espectacular. Dende o traballo do exterior foi quen de pechar esa rúa central do pivote que ia solo e moitas veces non podemos relaxarnos, non? Neste caso, José Miguel Martínez, cando ten ese espazo, ten que ir directamente hacia a liña coa súa maior potencia, digamos, ou desperga de medios. Moi ben, agora ese extremo esquerdo. Adrián Beira consigue ese 7 metros. Para Marcos Suárez é un problema menos para o Culleredo, porque este xogador, a verdade, que dirixe o xogo desde o centro dunha forma moi eficaz. Xoga superioridade agora o Culleredo. Que vai retirar a José Miguel Martínez e entra no seu lugar Bruno Pardo, na situación de pivote, efectivamente. Vemos como xoga a superioridade o Culleredo. Samu Seijas, que balón que volve para a esquerda. Ten o extremo esquerdo disponible para ese pase. E o balón que se escurre entre as mans. Adrián Beira que non lle quede realizar ese lanzamento. E que bo traballo agora de Samu Seijas, non? Fintando un 2 e dando ese detalle técnico do pase ao seu extremo coa man esquerda, coa man contrario ao brazo executor. Detalle técnico que categoría infantil agradecese moitísimo. Esa lateralidade, non, que tan pouco se traballa, ese traballo coa man pouco hábil e que tanto rédito se pode sacar en determinadas accións. Xoga Culleredo en superioridade, balón para Samu Seijas. Samu Seijas busca o extremo de novo. Adrián Beira ese extremo esquerdo, busca un apoyo, atopa a pivote. No pivote a Bruno Pardo, pero está espectacular. A verdade é que Antón Pardiñas a facer un partido espectacular. Chega o balón para pivote do Siria, consigue Enrique Traba xirarse, non, recibe ese empurrón da defensa. E Bruno Pardo, verdade, que un xogador que se emprega en defensa con unha dureza espectacular tamén, Non fai prisioneros. Xoga Nico Cancela buscando esa finta de brazo. Balón que chega para o extremo esquerdo, continuidade agora. Non, balón para o Culleredo, infracción de pasos. Samuel Seijas o que detén o xogo. Parece que ambos os dos equipos precisan dun respiro, non sei quen será o que pide o tempo morto se se dá o caso, pero dende logo van a agradecelo a ambos os dos equipos. Por parte do Siria está, polo pronto, nestes últimos intes, Antón Pardiña espectacular. Estas aclaracións que es lanzamento que consigue o Culleredo con elaboración previa, espectacular o traballo do seu portero, que está a ser, sen dúbida, un dos
artífices deste resultado. Bueno, que chega para o extremo esquerdo. Ese pase consigue Samuel Seijas, ese lanzamento de Adrián Beira, que esta vez sí consigue superar a Antón Pardiñas. Que poñeron 6-8. Poucos goles, ¿no? Para tendo en conta a registros goleadores destos equipos. A disposición defensiva, porque con estas defensas sí que suele ver un bon número de anotacións. Levamos solo 14 goles en 21 minutos. Sí, ambos dos equipos registraron máis ou menos, xa o dicíamos antes, 35 goles de media cada un dos equipos, o cal están moi por debaixo dos seus números habituais. Como boa acción ofensiva agora na que Enrique Traba consigue perforar a portería rival, lanzándose con forza como é habitual nel. Xogando agora neste lateral dereito, que parece que vai a tocar máis facilidades. Agora o tanque de Culleredo, de xogador Bruno Pardo, que consigue sumar con ese lanzamento, con ese gol. Xoga o Siria, agora ese Siria, chegando a liña, transformando Diego Mourelle, ese xogador número 8, ese poderío físico tamén, que agora quizáis despistouse un pouco no replegue, pero coido que o Culleredo, que solicitou tempo morto, invalidou esa xogada. E poñerá un pouco de pausa agora para afrontar estos últimos 8 minutos da primeira metade. E veremos o que nos ten preparado Alejandro Seijo. Santi, como ves esta parada, estos 8 minutos que nos quedan da primeira metade? Pois xa apuntaba antes, non? Penso que ambos os dos equipos están a agradecer non ese tempo morto, porque preciso quizás calmar un pouquiño o partido, tomar decisións dende o ataque posicional moito máis nítidas, máis claras, máis elaboración previa. Nas transicións, ningún dos dous equipos están a sacar rédito en relación ao que é habitual. Oye, son equipos que, insisto, registran 35 goles en moi boa parte deles, especialmente por parte do Culleredo, con esa defensa 3-3, son de contraataques ou transición rápidas e esencialmente protagonizadas por Samu, non? En todo caso, digamos, para elaborar un pouquiño máis o ataque posicional que está a ser por parte do Siria, xa dicíamos antes, non? Antón Pardiñas, quizáis Culleredo está un pouquiño millor encontrando situacións de lanzamento máis claras, pero Antón está a hacer un grandísimo traballo, pero insisto, sobre todo, ordenar, darlle un pouquiño de disciplina ao ataque posicional. Dicía antes Fernando a Samu que ten sempre 2 xogadores con él, incluso 3 se sai ao centro, e que ten sempre as continuidades por zona exterior. Agora están a buscar moitísimo o xogo co pivote con Bruno Pardo, que é un xogadorazo espectacular. E quizáis pode ser tamén esa unha das claves, non, destes últimos 3 minutos, sobre todo a segunda parte. Temos, como ven sendo habitual, a inestimable colaboración e aportación de Edu Patiño, Pitu no chat, que está a falar de ese factor dos nervos, non? E que están como flanes os xogadores. Eso trasládase a esas perdas de balón, non? Pouco habituais, e que hoxe están a facer acto de presenza. Mandamos unha aperta a Pitu desde aquí. Vamos a Aarón Blanco, se non me equivoco. Sí, Aarón Blanco, o xogador número 9. Xogando no centro, tamén con ese cambio de man que xa vimos moitas veces en xogadores do Culleredo, o cal non creo que sexa coincidencia, Sí, nesta mesma acción tamén, non? Esa saída ao punto débil, afastando o balón do seu oponente directo co brazo esquerdo e agora incluso lanzando. Agora el mesmo é o encargado, Aarón Blanco, de ese 7 metros. Aarón Blanco que consigue transformalo, supera a Antón Pardiñas con a 8-10 no marcador. Sigue mantendo por diante o Culleredo nesta final, nesta finalísima infantil masculina desta Liga de Ouro. E polo de agora que alza o Culleredo como campeón galego. Agora é Enrique Traba o que intentaba conseguir superar. Vamos a Nico cancela, Nico para Enrique. Quizáis tamén pode ser un factor importante que sexa o Culleredo o equipo que está a rotar máis os seus xogadores, porque no aspecto físico pode que o remate do partido lle saque partido a eso, non? Si, o factor das rotacións vai ser clave, sobre todo Siria efectivamente está a depender quizáis máis, sobre todo nestes últimos minutos, de Diego Mourelles, lateral dereito zurdo, pero tamén Cancela, un xogador que vai acumular moitísimos minutos no campo, non? Quizáis o Culleredo sí que nese sentido a excepción de Samu ten máis rotación, especialmente o traballo de pivote, ten 2 pivotes de garantía, ese pode ser un factor clave, sí. El balón que chega agora para Daniel Periscal, cuxo brazo esquerdo botábamos de menos ese lanzamento poderoso que ten este xogadorazo. Non falamos tampouco desa exclusión, non, de Bruno Pardo, que vai facer a Culleredo xogar con un xogador menos o que resta de primeira metade, máis o comezo da segunda. Agora o Siria empregándose con moita efectividade a nivel defensivo, moito traballo de pernas. Ese balón longo para Periscal,
que non quende a tallalo a defensa, que consigue recuperar ese balón. 50 segundos para o remate desta primeira metade. Tasa de un gol para o Balonmán Culleredo. Balonmán Culleredo, su tenor, que xogará estos 40 segundos. Agora esta pérdida de balón por parte de Aarón Blanco. Perdeu ese balón, que será o Siria o que teña que xestionar estos últimos 30 segundos. Nico cancela, Enrique Pardo e Diego Mourelle na dereita. O balón o Siria. Ese Nico que supera moi ben. Consigue con esa finta de brazo superar a Rubén Gantes. Coñero de Zadez, cando restan 11 segundos para o remate desta primeira metade. O Culleredo buscando unha última acción. Samu Seijas atopando 6 metros. Consigue esa exclusión e a falta dun segundo consigue unha situación de lanzamento que vai rematar en lanzamento directo, ¿no? Vemos esta exclusión para Enrique Traba. E agora Samu que prepararase para ese lanzamento directo. Si vai deixar correr ese segundo que queda para poder executar o lanzamento a tempo vencido. Pues que agora, despois dese segundo, sinálase o final da primeira metade e ao non executar ese saque, terá a posibilidade agora dun lanzamento directo sen tempo correndo, ¿no? A consecuencia directa deste lanzamento tendrá validez independentemente do tempo que tarde en executarse. Efectivamente, ollo porque Samu é perfectamente quen estou a ver o lanzamento pola escuadra, non sei por qué. Ese lanzamento conseguiu un ángulo bueno para lanzar, pero quizás o lanzamento non foi todo axustado que debería. E atallou no Antón Pardiñas con sobriedade, conseguindo este 10-10 na primeira metade. Tamén unha primeira metade con moitas voltas, con moitas alternativas, na que quizás o Culleredo levou a voz cantante, pero Siria foi quen de recortar distancias e chegar a este Ecuador do partido con un 10-10 que marca igualdade, non, na primeira metade. Sí, porque efectivamente nos intres previos a pausa de hidratación nese minuto 13 foi o Culleredo quizás superior, incluso chegou a conseguir esa ventaxa de 3 ou 4 goles, se mal non me lembro, e parecía que o partido podería estar nun momento complicado para o Siria, pero o Siria nunca lle perde en absoluto até este o partido, e ademais foi quen con ese traballo máis combinativo, sobre todo con máis calmado, con máis paciencia, non? No xogo posicional, de cadar estes lanzamentos claros. A participación, insisto, volvo a repetilo, do seu portero Antón Pardiñas con paradas clave, foi quen tamén de menguar e reducir esa ventaxa. Co cal, en fin, un partido moi igualado, un partido que xa presumíamos que ia ser así, pero con alternativas. Primeiro Culleredo, agora o Siria está a levar, como ti ben dicías, Pablo, a voz cantante nestes primeiros 25 minutos. Unha segunda metade que reanudarase con igualdade numérica, a pesar de hai unha exclusión para cada equipo. Coido que 30 segundos terá o Culleredo con unha exclusión, algo máis o Siria. Bueno, cortamos aquí a retransmisión polo de agora, veremos un vídeo agora e revolveremos coa segunda metade.
ver que non é a fin do mundo, senón outro principio. Provincia da Coruña son faros que aluman camiños e camiños que dan luz ao mundo. Provincia da Coruña é Rosalía, Emilia, María e Luís, Mario, Miriam, Pedro, Raúl, Ana. Provincia da Coruña é ter carácter, é ter norte de sobra e nunca perdelo. Provincia da Coruña é ter un mundo para vestir o mundo. É construir novos horizontes e saber que o vento nos ensinou a voar alto. É forza, é pólvora. É levar miles de anos resistindo treboadas. É ter o que hai que ter para sair desta máis fortes, máis xuntos. Provincia da Coruña. Temos o que hai que ter para sair desta. Os dous equipos. Xoga o balonmán Culleredo, su tenor. Ahora buscando poñerse por diante nesta segunda metade. Agora o Sirian pregándose tamén moi ben en defensa. Vamos a Aarón Blanco buscando para Samu. Samu con ese lanzamento. Cómo se eleva Samu, que capacidade ten este xogador para marcar desde calquera situación. Que quizáis o que máis destacaría de Samuel é o completo que é, non? Que domina moitos rexistros. É un xogador que pode sair por moitos lugares e non é un xogador que podas detendo unha súa acción, non? Porque ten lanzamento exterior, ten un contra un, ten saída aos dous lados, ten conexión con pivote, continuidade cara ao extremo, cara ao centro. Espectacular este xogador. Espectacular tamén Nico Cancela, quizáis con menos rexistros, pero olliño o perigo que ten este xogador. E agora Samu Seijas envalentonándose nesta acción, este contraataque, tirando tamén de punto honor, buscando unha acción que quizáis se podría interpretar con unha sanción disciplinaria, non, Santi? Sí, penso que sí, porque superou o seu defensor, o seu oponente directo e agarrou no por detrás, non? Moi ben, agora Aarón Blanco con esa continuidade coa man esquerda. Espectacular a saída de xogada por parte de Aarón Blanco, que creo que como adestradores que somos, encántanos especialmente ese tipo de accións, 3 metros de Aarón agora, parece que pisou a liña. Este gol que non vai subir o marcador. E o Siria que saca agora para poñerse por diante. Pois sí, polo pronto, dúas accións, digamos, que poden ser a tónica desta segunda parte, ou estes primeiros 20 accións individuais, tanto de Samu como neste caso de Nicolás Cancela, de un para un ou un contra o mundo, non? Que son xogadores con unha ferocidade non para un tremenda. Marcos Suárez moi ben, esa trayectoria para o lado débil, esa trayectoria para a esquerda, que tamén consigue superar quizáis o Culleredo, perdón, que faltalle un puntiño de intensidade en defensa, un puntiño de intensidade que tiveron na primeira metade parando moi ben os uns contra un, que é un dos grandes perigos do Siria, pero que polo de agora están sufrindo, Si, ademais teñen moitísima confianza consigo o Siria. Fíxate como agora están a facer a 3-3 prácticamente en medio campo. Na primeira parte era o Culle quen estaba a subir liñas fruto da súa confianza. O Siria sempre fai comezos de segundas partes excepcionais. É complicadísimo se os primeiros comezos de segunda parte cando estás a xogar contra o Siria en todas as súas categorías. Agora moi ben o traballo defensivo por parte do Culleredo. Moi ben Adrián Beira para recuperar ese balón. Recordamos tamén aos espectadores que poden participar no chat, lemos os comentarios, que podemos dar un pouco de feedback. O Samu Seijas atopando 6 metros de novo. Samu Seijas que saiu con 3 marchas máis que o resto, Siente que agora ten sempre 2 xogadores ou incluso 3, non? Nas súas axudas defensivas está a sair moito débil. Quizáis ten que aproveitar esa primeira acción de lanzamento que tivo, que cadou en gol, esa trayectoria corta ou longa en función da defensa, non? Con ese lanzamento exterior que ten e a súa capacidade de salto. Esas accións en transición que está a apretar moito Samuel Seijas. Balón para Marcos Suárez na dereita. Marcos Suárez xoga agora con Nico Cancela. Nico con Enrique Traba. Enrique Traba que conecta co pivote, atopa ese oco, consigue transformar Diego Mourelle no pivote, ese rara avis que o pivote zurdo, Santi. Sí, pero lembrémonos que na primeira parte estaba a xogar no lateral dereito, agora está
a implementar no pivote, un xogador moi corpulento, un xogador que está sempre posicionado. Moi boa acción agora colectiva, moi ben ese 2 contra 2 de Samu Seijas, como conectou co seu compañeiro e como conseguiu esos 2 minutos para Daniel Periscal. Agora Samuel Seijas, o encargado de lanzar este 7 metros despois do rodearón blanco. Samuel Seijas primeiro, amago, aguanta, lanza ese balón fora. Un lanzamento poderoso, pero pouco preciso. Pois sí, ocasión para Osiria para poñerse 3 goles por enriba. Ben é certo que están cun xogador menos, pero están a sacar petróleo desas accións de inferioridade numérica ofensiva. Según quizáis cunha marcha máis o Garaixa Siria. Ahora moi ben roubado ese balón por parte de Samuel Seijas, que non só consigue roubalo, que consigue controlalo, encarar portería, marcar. E só lle falta pechar o pabellón, É que é unha cousa increíble, non? Porque xa non é solamente anticipación e disuasión par, senón tamén que está posicionado prácticamente en paralelo con un xogador, é capaz de incorporar o balón coa man esquerda, botar, gañar o centro ao final, ese lanzamento apecambiado, a súa motricidade fora do común. Moi ben tamén Marcos Suárez, de aguerrido xogador este central. Espectacular, que consigue desarbolar a defensa do Culleredo. E o Culleredo que xoga respondendo unha pregunta do chat de Juan Manuel Pérez: cantos equipos irán ao Campeonatos de España? Recordemos que en categoría infantil masculina irán 3 equipos, que serán estos 2 equipos que están na final, e máis o terceiro clasificado, que é o Abegondo, que gañou pola mañá ese terceiro cuarto posto ante o Colegio Los Sauces Cisne. Serán esos 3 equipos coruñeses, recordemos, os que irán a sector nacional. Agora é Marcos Suárez de novo, o que transforma é Marcos Suárez tamén, que está a marcar prácticamente todos os goles do seu equipo nesta segunda metade. Sí, sobre todo moi avispado, non? Porque este balón viña rexitado dunha defensa espectacular de Sabo, dunha anticipación como sempre, non? Sinal de identidade do seu xogo. E anticipouse que foi quen de coller o balón e amortizar ese balón que parecía unha pérdida. Agora ataca Osiria ante esa defensa adiantada do Culleredo. Balón para Periscal, comete falta en ataque. Balón para o Culleredo. Tiña xa o 2-1 xestionado perfectamente, pero quizáis ese segundo de dar o pase quizáis un poquinho tarde, non? O Iván Sánchez agora, que recibía esa defensa de Enrique Traba, ese muro que Enrique Traba. Balón para Samuel Seijas. Samuel Seijas, continuidade para Iván Sánchez. Balón para a dereita que chega Alejo. Alejo buscando intensamente a portería, insistentemente, iba a decir, a portería rival. Que tardé en sacar o diccionario, Santi. Xoga Iván Sánchez, ese lanzamento de Iván Sánchez que transforma, que supera a Antón Pardiñas. Muy bien, Iván Sánchez tamén. Ese central do Culleredo. E que ven esa trayectoria ao centro, apoiada por ese corte en sentido inverso de José Miguel Martínez, non, que arrastrou a defensa e xerou ese lanzamento claro. Pues a Nico xoga con Marcos, ese balón dividido que captura Samuel que apóyase en Iván. É curioso a cantidad de balóns que recupera Samuel, pero fíxate que en ningún dos casos está a dar un pase a contra, non? É quen de reter o balón, é un balón recuperado, vai moitísimo valor, non? En quen de, insisto, mantelo e buscar o pase en curto e xerar a transición ofensiva. O balón agora que golpea uno P, se pase agora que estaba Diego Mourelle en zona prohibida, dentro de esos 9 metros, e por iso invalidou ese saque. Balón para Marcos Suárez. Marcos Suárez atopando de novo 6 metros. Espectacular como está xogando Marcos Suárez esta segunda metade. Increíble como se está a levar ao equipo ás costas e como está aportando esa faceta goleadora. Balón para Iván Sánchez. Iván Sánchez que recibe un novo impacto de Enrique Traba. Me parece que Enrique le puso un golpe tamén. Pues el lanzamento agora que toca na escuadra da portería. Era Anxo Negreira o que intentaba ese lanzamento. Ventaxa de 3 para Osiria. Xoga Brais. Brais para Nico. Nico jugando centro para Marcos. Marcos que busca un apoyo. Atopa en Álvaro. Álvaro para Nico de novo. Nico buscando 6 metros. Faltan ataque agora de Álvaro.
o pivote do Siria nese desmarque. E balón para Culleredo, oportunidade agora de reducir a diferenza. Moito ritmo agora nesta segunda metade de Santi. Balón para o pivote, balón que chega para o extremo esquerdo. Era Aarón Blanco desde o extremo que conseguía ese 7 metros. Me parece que Antón Pardiñas levou un golpe na faciana. Falabas antes de que hai maior intensidade ou maior ritmo máis ben no campo. Fruto da intensidade defensiva, están a recuperar moitísimos máis balóns, non están a xogar máis próximos quizáis o que o ADN do xogo de ambos os equipos. Vivíamos este lanzamento de Aarón Blanco, que recordemos que marrara último 7 metros, pero que tenga personalidade suficiente para afrontar de novo esa responsabilidade. Agora é o que ataque o Siria. Outra recuperación prácticamente finalizada, marchouse finalmente pola banda, pero este dorsal número 79, Anxo Negreira, é un xogador con moitísima motricidade, con moitísima activación, con moitísima predisposición a anticipación, non? É un xogador moi inteligente que nesa posición de avanzado aporta moitísimo. Pues a Periscal xogando con Marcos. Marcos, o que acaba de facer Marcos. Increíble. Ese balón que se escorría entre as manos despois do impacto do defensa. E con ese balón fora do seu control consigue darlle un golpe coa man e transformar ese gol espectacular Marcos Suárez. Aunque chega moi ben para José Miguel. José Miguel que consigue outros 7 metros. Marcos Suárez que introducíase na hora de 6 metros. Consigue Aarón Blanco, será o encargado de novo de executar ese lanzamento. Pues lanzamento agora, golpea no pau, lanzamento potente por parte de Aarón. Respondendo de novo as preguntas do chat. Pregúntanos José Manuel Pérez de novo si se sabe onde se xogan o sector nacional. Non, a resposta é que non se sabe ata que se coñecen os participantes. Non comeza o plazo de solicitude para organizar ese sector, que terá que esperar aínda uns días para sabelo. Acción agora. Número 79 de Culleredo. Anxo Negreira. Negreira. O seu compromiso físico no día de hoxe está a ser excepcional, non? Agora están a implementar unha defensa 5-1 nesa posición de 2, emparallado ademais cun xogador que físicamente é unha verdadeira animalada, por dicilo así, como é Nicolás Cancela, co cal xa non solamente é o seu traballo ofensivo, senón o seu traballo defensivo, o seu despregamento de medios, o seu esforzo no día de hoxe é excepcional. E respondendo a outra pregunta, Martí, un lanzamento agora por parte de Brais. Brais tamén que ten un registros goleadores importantes. Respondendo outra pregunta de Martí Altafulla no chat, que pregunta por que os xogadores ten que xogar con mascarilla. Recordemos que forma parte do protocolo da Federación Galega de Balonmán, que permitiu ao balonmán galego manter a competición esta temporada de forma relativamente normal, con esos protocolos de seguridade, reducindo os riscos. Que tanto executivo, recoñecido tamén por federacións externas, que nos permitiu non competir durante todo o ano. Bueno, é unha cuestión prácticamente xurídica, non? Porque realmente o protocolo é da federación, pero apóiase a súa vez na obrigatoriedade da Xunta de Galicia, que para permitir o deporte en base está a obrigar os xogadores a xogar coa máscara, non? Co cal é a orixe da norma é a Xunta de Galicia, e como sempre a federación adoita implementa esas normativas para poder xogar efectivamente e ver partidazos como este. Pues ese lanzamento de Periscal que consigue deter o porteiro. E destacar tamén o traballo da Federación en colaboración con Amuran para desenrollar esas mascarillas deportivas óptimas, non, para o xogo. Recordemos que a aceptación que tivo a implantación da mascarilla ao principio non foi de todo o mundo, pero coido que co tempo todos os participantes agradeceron que se xogara con esas mascarillas pola seguridade, sobre todo por permitirlles seguir xogando cando en outras comunidades quizáis tiveron que deter as competicións. Se máis é lógico, non? A capacidade de inspiración de aire con a máscara está certamente menguada, é moi complicado adecuarse, digamos, a xogar coa máscara, pero cando un está máis ou menos acostumado é un mecanismo para poder, a ferramenta para poder xogar, o cal nunha balanza beneficio-persuizo, creo que a balanza está sen dúbida moi decantada. Vemos ese lanzamento de Brais desde o extremo esquerdo que golpeaba no pau, e imos chegar agora nos próximos segundos a esa pausa de hidratación. Justo neste intre, con un 18-16 no marcador favorable ao Garais Asiria, cando afrontamos os últimos 12 minutos do partido, con esta lixeira ventaxa para o Siria,
Que crees que ten que cambiar o Culleredo neste último tramo do partido, Santi? Pois agora non están a deixar o traballo do Siria defensivo, non? A Samu encontrarse tan moi cómodo, están a xogar co pivote, o pivote pode ser peza clave, non? Pero están a abusar moitísimo desas zonas de inicios e finalización do lado esquerdo. O lado dereito non está apenas a participar na faceta ofensiva por parte do Culleredo e co cal as zonas de inicio e finalización estánse a ceñir nun 50% da amplitude do campo. Eso é ceñir as súas posibilidades a un espazo moi delimitado e sobre todo desaproveitar oportunidades ofensivas, non? No traballo defensivo non deixen de estar mal. Ben é certo que máis mérito penso do Sire, que está moito máis vertical, moito máis incisivo nos uns para uns. Tamén os rechaces están a favorecer, aínda que a fortuna non é unha cuestión aleatoria, búscase, non? E sobre todo están a ter maior éxito nos seus lanzamentos o Siria. Simplemente unha cuestión de, quizáis, insisto, de delimitar zonas de inicio, zonas de finalización, para hacer partícipes os seus compañeiros, e no traballo defensivo matar a mesma liña, confiar no que o porteiro intervenga en 2 ou 3 ocasións e o partido seguramente sexa un 20-20 en cuestión de 6-7 minutos. Vemos, hai unha reacción, se existe esa reacción por parte do Balonmán Culleredo Sutenor. Quizáis tamén o Culleredo que comezou coa intención de levar o equipo ás costas Samu Seijas, non? Con ese comezo aguerrido. Pero quizáis o que fixo esa mesma función foi Marcos Suárez, tal vez, quizáis do Gareixa Siria, que conseguiu nos primeiros minutos da segunda metade uns registros anotadores que quizáis non esperaba a Culleredo. Si, sí, máis incluso o Cancela tamén non está a xogar accións de moitísima verticalidade individuais, eso sí, pero con moito este o Gal está efectivamente a suplir a faceta dos seus compañeros que quizáis nesta segunda parte están un pouquiño máis desaparecidos. E Iván Sánchez o que intentaba agora superar, balón que apóyase no lateral dereito, Sancho Negreira, el balón para Samu que supera, Samu que encara a portería, recibía esa falta antes do lanzamento, pero moi ben tamén, moi atento Antón Pardiñas na portería. Vamos de novo, Samu intentando ese lanzamento seco ao pau longo, Samu que é un auténtico portento, como 17 do seu equipo, 18-17, recorta diferenzas e o Siria que xoga para aumentalas. Que chega para Brais no extremo esquerdo, non que empata no Longueiro, e agora Periscal que 3 palos seguidos e que o intentan e non lle sae. Si, isto é simplemente unha cuestión de mala fortuna, non? Xa falábamos antes de que a fortuna non sempre lle sonríe os que máis o merecen, en este caso son 3 pasos consecutivos. Tamén o traballo do Culleredo defensivo seguro terá o seu mérito. Anxo Negreira con ese lanzamento que pongo 18-18, empate no marcador despois esa pausa de hidratación. E as dúas accións despois de saída da pausa de hidratación, ese lanzamento de Samu por zona central, que non é o segundo lanzamento exterior, e máis esa trayectoria por zona dereita, non? Que vai ser unha das claves, isto do seu número 79, Anxo Negreira, é moi vertical e pode dar moitísimo rendemento. Vamos a Nico no centro, xogando con Marcos que supera, e moi ben, aparece agora Rubén Gantes para deter ese lanzamento e darlle a oportunidade a Culleredo para poñerse por diante. Iván Sánchez o que xoga. Agora Samu con Negreira que encara a portería, supera a Antón e pon o 18-19, pon por diante a Culleredo nesta final infantil masculina. E coido que Juanca está a piques de pedir un tempo morto para poñer un pouco de pausa, porque o Siria que está agora nun tramo complicado do partido. Son a Brais desde o extremo, balón para Marcos que consigue superar unha vez máis Marcos Suárez, e Marcos Suárez que está opositando para o MVP deste partido. Santi, como definirías a labor de Suárez nesta segunda metade? Pois está a ser unha das claves, non? Unha das ferramentas para manter o Siria, sobre todo nestes últimos despois, máis ben da pausa de hidratación, non? Que moitas veces non é un tempo morto, co cal non está solicitado a instancia de parte, por dicirlo así, e moitas veces pode cambiar dinámicas, non? A cuestión da pausa de hidratación é importantísima, é vital xestionar para os xogadores e ir con intensidade, porque neste caso o Culleredo que ia 2 goles por debaixo, está agora mesmo co empate no marcador, en accións que ademais poden ser sinxelas de executar e poden ter continuidade ata o final do partido. Pues agora acción de falta en ataque por parte de Nico. Muy bien conseguida de este aguerrido pivote que José Miguel Martínez. 19-19, todo por decidirse en esta final infantil masculina. O Balonmán Culleredo Sutenor que está a xogar para superar
a Osiria. Buscaba agora Iago Vázquez no lateral dereito. Iago Vázquez xogando de 9 con Iván Sánchez. Iván Sánchez pedindo apoio de Iago. Iago de novo para Samu. Samu que supera o seu primer rival. Samu que atopa esos 6 metros, pero recibe ese empurrón. Ten que rematar de espaldas e non consigue atinar no lanzamento. Iván Sánchez buscando a 6 metros. Consigue acadar esa posición de lanzamento. Non hai quen detelo. Antón Pardiñas. 19-20. Para o Culleredo. Periscal xogando na dereita. Para Marcos. Marcos para o outro Marcos. Marcos Suárez. O que está a facer un roto na defensa do Balman Culleredo. Marcos Suárez, increíble o partido. A segunda metade que está facendo Marcos Suárez. Es que é unha cousa espectacular, Balón para Samu Seijas. Samu con José Miguel. José Miguel xoga moi ben co extremo esquerdo. Aarón Blanco marcando ese gol. Moi ben a execución de lanzamento, buscando ángulo longo, abrindo ben o brazo para acadar ese ángulo de lanzamento. A poñer por diante o Balonmán Culleredo. E que bo pase, que ven esa continuidade de José Miguel Martínez, non o máis puro estilo Rafa Baena, cando está a xirarse non ten opción de lanzamento, opción para xirarse en definitiva, e dá esa continuidade que deixa o seu extremo só con ese lanzamento ángulo longo excepcional. Unha máis de Marcos Suárez, que agora non consigue marcar ese lanzamento, pero xa estaba a decidir a acción ofensiva, E a súa electricidade, non? É un xogador que recibe parado, que é quen de a través do bote, da súa explosividade no primeiro paso. Está a ser prácticamente, poderíamos dicir, non, un pa un nesta segunda parte, Samu Seijas, contra este xogador no sal número 30, Marcos Suárez. Xoga Osiria agora, oportunidade para igualar o partido. Balón, continuidade para Brais no extremo. Brais que consigue marcar polo ángulo corto. Boa execución agora por parte do xogador Carballés. Non puido Marco González deter ese lanzamento. O extremo tamén o do Osiria, Sí, dende logo, na súa eficacia está Suárez. Efectivamente está prácticamente impoluto na súa eficacia. Estou a buscar agora mesmo as estadísticas o seu cuarto gol, non? E penso que non errou máis que un lanzamento. Vamos agora, recibía falta José Miguel Martínez no pivote, tamén un dos baluartes ofensivos deste Culleredo. Samuel Seijas buscando lanzamento, atopaseo con as pernas de Antón Pardiñas. 21-22 para o Culleredo, nun duelo que semella entre Marcos Suárez e Samuel Seijas, dos protagonistas desta segunda metade. Sí, o Culleredo neste tramo final está a repetir moitísimo ese procedimento de permuta para a zona central, que a súa vez sempre está a recibilos. Samu Seijas, non, está a buscar lanzamento exterior con moitísimo éxito, e se non ten ese 1 para 1 sobre a posición de avanzado, que ten moitísima máis forza que o seu oponente directo. O intentaba agora Enrique Traba coa súa forza característica. Recibía falta e aproveitou Juanca para pedir este tempo morto, quizáis aproveitando, non, que lle quedan 2 e que se esperaba un pouco máis, perdería a opción de pedir esos últimos 2 tempos mortos. Sí, efectivamente, ademais agora nestes últimos ataques Osiria está a depender moitísimo de Marcos Suárez, non? Efectivamente agora Cancela están a deixar de iniciar un para un, pero sempre ten unha axuda pendente, o traballo con pivote non está a cadar éxito. Efectivamente apuntabas moi ben antes que ese dorsal número 18 de Brais Suárez están a chegar balones, están a transformalos, pero ben é certo que se agora están a nublar esas tentativas de Marcos Suárez, non están a ter xogadores moi predispostos nestes siguientes finais, non? Vexo o Culleredo que aínda que estén a repetir ese procedimento de inicio, ten moitísima máis variabilidade, non? E sobre todo os xogadores como Samuel Seijas, a falta de 5 minutos con estes marcadores apretados, pode ser un xogador que marque a diferencia e que sente a victoria para Culleredo. Tenemos esa muequen de ser tan trascendental este remate do partido cando quedan pouco máis de 5 minutos para coñecer a este campeón galego, para coñecer ao equipo que irá ao sector nacional con esa vitola de campeón. Recordemos que o perdedor do partido de hoxe tamén irá ao sector nacional, pero que gañe hoxe terá máis posibilidades de, se o solicita, poder organizar na súa casa ese campeonato, ese sector nacional. Xoga Marcos Suárez cando ese lanzamento a ras de chan, recibía a falta Marcos Suárez, que parece
incombustible a capacidad deste xogador. Agora Enrique traba o que busca un oco, balón para Nico, Nico cancela esa fita de brazo. Xoga de novo Siria, balón para Nico, Nico busca ese lanzamento, comete pasos. El balón para Oculleredo, que ten agora a oportunidade de aumentar a diferenza. E que adentramos nos últimos minutos, nos últimos 5 minutos. E pode que un bo parcial agora poda ser definitivo nestos minutos que nos esperan. Samu Seijas chegando ata a liña de gol, marcando ese gol, recibindo un impacto no pescozo de 7 metros, diferenza de 2 goles. E a posibilidade de Oculleredo de pechar o partido agora se sacan rédito a esta superioridade numérica. Importantísima esa acción agora de Samu Seijas. Xa falabas ti, non? De que tiñamos que ter os ollos postos nel porque é un xogador que é decisivo nos minutos importantes. E que esta ser o diferencial, non, en favor do Culleredo, está a cadar xa non solamente as finalizacións, sino tamén os inicios, non, a través dese procedimento que están a emplear está sendo, xa digo, diferencial. Balón que chega para Marcos Suárez, que a fai de todas as cores, ata de pivote manexa se ben este xogador. Increíble a segunda metade de Marcos Suárez. Declaro meu auténtico fan deste xogador. Xoga Culleredo con ventaxa de un gol, superioridade numérica agora. Menos de 4 minutos para o remate do partido. Balón para Samu na dereita, Samu que busca. Xoga co extremo, Alejo o que o intenta. Recibe esa falta de Brais. E agora incorporou o Siria Diego Mourello, sal número 8, non? Que é un xogador que botamos de menos nesta segunda parte, ese xogador zurdo que ten capacidade de lanzamiento exterior, que ten capacidade incluso para xogar no pivote. Non tivo participación nesta segunda parte, veremos se pode ser. Alejo recibe esa falta, quizás innecesaria por parte de Brais, que lle dá oportunidade agora ao Culleredo de marcar agora este 7 metros. Vemos que Aarón, unha vez máis, o encargado de executalo. Responsabilidade para este polifacético xogador. Vemos a Aarón que con seguridade transforma ese lanzamento con o 22-24 cando restan 3 minutos para o remate do partido. E o Siria que terá que apretar agora porque esgótase o tempo. Vemos que Marcos Varela o que entra. Nico buscando, Nico cancela, recibiendo ese impacto na faciana. Efectivamente, os colexiados así o decretan. Exclusión para Alejo Martínez. Xoga o Siria, vemos pillamos aí a Daniel Periscal intentalo, pero cometía infracción de pasos. E agora sí que un gol do Culleredo pode ser definitivo para o partido. Restan 2 minutos e medio para o remate. Agora é Iván Sánchez o que busca extremo esquerdo, aunque se escapa das mans de Aarón Blanco. E oportunidade agora do Siria. Pouco de esperanza para os carballeses. Pouco máis de 2 minutos para o remate. Marcos Suárez buscando, Marcos Suárez chegando a 6 metros. Marcos Suárez metendo de novo o Siria no partido. É que non sei cantos goles leva na segunda metade Marcos, pero un porcentaxe moi alto dos goles do seu equipo sí que leva, Dende logo encaixou xa 11 goles no seu haber, non? Boa parte, como ti ben apuntabas, poden ser perfectamente 7 ou 8. Nesta segunda parte está a ser o xogador que sustenta as tentativas, non, do Siria, que vai solamente un gol por debaixo no marcador. A falta de 2 minutos ten tempo máis que de sobra. Ademais vemos como agora sigue apostando Juanca para esa defensa 3-3, que está a se dar bastante rédito nos últimos intres do partido. Recordamos que tamén ten superioridade numérica o Siria neste momento. Balón para Samu que busca un apoio. Iván Sánchez, buscando Iván Sánchez na dereita. Alejo, Iván Sánchez de novo. Iván Sánchez, moi poblada a defensa do Siria nesa zona. Balón que volve para Iván Sánchez, ameaza de pasivo para Culleredo. Iván Sánchez que busca ese lanzamento, moi ben detido por parte de la defensa do Siria. O pasivo que sigue Iván Sánchez intentando. Balón para o Siria despois desa boa defensa, despois dese bo blocaxe do Diego Mourelle. E o Siria que terá a oportunidade agora de empatar este partido.
Cando entramos no último minuto deste encontro, todo por decidirse aquí no Pabellón Vila de Noia. Balón para o extremo dereito, Periscal que non é capaz de anotar ese lanzamento porque aparece a figura de Marco González para facerse protagonista de ter ese lanzamento que mantén por diante o Culleredo. Agora tempo morto por parte do Balonmán Culleredo. Restan 44 segundos para o remate de partido. Un a favor do Balonmán Culleredo, balón para o equipo cullerdense. E o Siria que terá que arriscar nesta defensa, terán que recuperar un balón, terán que anotar e esperar que ese partido vayase a prórroga para poder luitar por acadar ese campeonato galego, Santi. Pois sí, tratarán seguro de esgotar os máximos segundos posibles, non? Será seguramente se o procedimento para Samu non é o máis previsible, pero tamén temos que prever o que vai facer outro adestrador, non? Juanca seguramente teña algo plantexado, que fai subir liñas, unha maior difusión, maior profundidade, non? Sobre Samu sen balón, e veremos sobre todo que prepara, porque moitas veces tendemos a canalizar o xogo ou as xogadas definitivas en torno ao xogador que máis fiabilidade pode darnos, pero temos outros xogadores de altísimo nivel que ademais o adestrador contrario non pode prever ou non é quen de prever ou apostar porque vai a finalizar o seu compañeiro, non? Co cal é tamén un duelo táctico, non? E que máis podíamos pedir que unha final con este marcador tan apretado cando resta menos de un minuto para o final. E xoga o Balonmán Culleredo que terá que aguantar esta posesión. Vemos a Aarón Blanco buscando a portería, non? Balón para Iván Sánchez busca continuidade. Busca Alejo que recibe no extremo. Balón que volve para atrás, ameaza de pasivo agora para o Culleredo. Iván Sánchez que busca, é detido pola defensa. Ese balón que se perde. 21 segundos para o remate. Balón para Samu Seijas. Samu que busca el lanzamento, continuidade para Iván. Iván recibe a falta. 15 segundos, non vai ter tempo o Garaisa Siria. E veremos que agora, a 13 segundos do final, os colexiados decretan ese golpe franco e paran o tempo. Marcador que reanúdase agora. Samuel Seijas que erra ese lanzamento. 7 segundos para o final. Tempo morto agora solicitado polo Garaisa Siria que terá 8 segundos para concretar esta posesión, para intentar marcar un gol que os leve a esa prórroga que lle permita competir por ese campeonato galego. Juanca que saca pizarra que está en un momento clave desta competición, desta temporada, e que lle dará posibilidade o equipo carballés de acadar esa prórroga. Non podíamos pedir máis emoción, Santi. Sí, 8 segundos, non sei. Agora a pregunta vou formular a ti. Vou formular xa no que farías ti para esta situación 8 segundos. O sea que será dende a propia área. Que plantexarías ti? Balón para Marcos Suárez o que surxa. Al final estos momentos pouco importa a pizarra, o que importa é que os xogadores áltense como protagonistas, asuman responsabilidades. E se teño que confiar nun xogador neste Garaisa Siria hoxe, en Marcos Suárez. E temos que ter en conta tamén que calquera acción de golpe franco que sexa desmedida na súa, digamos, na súa intensidade e ademais pretenda non deixar xogar o balón pode ser castigado con tarxeta vermella a 7 metros, co cal temos que ter un ollo sempre posto nesta norma. Vamos agora o que fai o Siria. 5 segundos para a final. Balón que chega para Enrique. Enrique recibe ese golpe franco. E o partido que remata con este golpe franco que terá que executarse. E terá a posibilidade o Garaisa Siria de lanzar este lanzamento con tempo parado, coa posibilidade de acadar esa prórroga. Vemos que Nico Cancela, o encargado de executar ese lanzamento, moi complicado este tipo de execucións, pero un puntiño de esperanza para o Siria. Preparado Nico, atención a ese lanzamento de Nico. E o balón que o detén a defensa. Balón que impacta nos brazos dos defensores cullerdenses. E o Balonmán Culleredo, su tenor, que proclámase campeón galego nesta finalaza, neste auténtico partidazo ante o Garaisa Siria. O Culleredo que viaxará ou recibirá ese sector nacional como campeón galego. Campeón galego que dá mostra dese traballo que está a facer este club, esta canteira, prolífica canteira do Balonmán Culleredo, ante un Garaisa Siria que xa é un histórico, un clásico destos sectores finais, e
e que deu un moi bo papel nesta final que podía caer para calquera dos dous lados, pero que foi finalmente o Balonmán Culleredo, o equipo que se alza como campeón galego. Vale, desde aquí enhoraboa a ambos los dous conxuntos, porque deron unha final espectacular, moi emocionante, con moitas idas e voltas. Bueno, por falar un pouco das conclusións do partido, Santi, un análise final deste encontro. Pois un partido de alternativas, non? E quizáis o Culleredo, xa dicíamos antes que empezou o partido un poquinho mellor, un poquinho máis atinado no plano ofensivo, moi intenso en defensa. Recordemos tamén ese marcador 1-1 no minuto 5 en medio prácticamente, co cal un partido de alternativas. Ben é certo que quizáis o factor diferencial nesta segunda parte foi ese traballo, esos procedimentos tácticos de permuta para a zona central para Samu. Samu foi quen de xa non solamente de anotar, sino tamén de dar continuidade ao balón e xerar moitísimos goles, pero tivo enfrente tamén, é xusto, de xustiza decilo, a xogadores da entidade de Marcos, non, que con 11 goles alzouse como máximo anotador do partido de hoxe. Pero bueno, penso que unha vitoria merecida e pilarizada no traballo defensivo, non? 23 goles, son poucos goles, ambos os equipos acostuman a xogar a guarismos relativos ou aproximados aos 35, co cal excepcional o traballo que está a facer toda a canteira, xa non é unha cuestión do infantil, senón tamén do cadete, do xuvenil e da autonómica do primeiro equipo do Culleredo, que está a facer un grandísimo traballo, co cal noraboa, penso que a vitoria merecida e teremos protagonistas xa en escasos segundos. Vemos os festexos do Balonmán Culleredo, festexos desta victoria merecida, como están a celebrar con ledicia coa súa xente tamén, que aproximáronse aquí a esta vila de Carballo. Recordemos tamén que nesta Final Four infantil tiñamos a presenza de 3 dos 4 equipos da provincia de Coruña, o cal fala tamén dese resurxir, no, do balonmán coruñés, que tamén fala do mérito da provincia de traballar o balonmán e impoñerse nesta categoría infantil, polo menos a provincia de Pontevedra, que acostumaba a alzarse case sempre con máis postos nos postos altos das competicións galegas, e que esta vez os 3 primeiros clasificados pertencentes á provincia de Coruña. Moito mérito por parte destos dous equipos. E vemos a Santi, que xa está a prepararse para falar cos protagonistas, mentres a organización prepara todo lo necesario para esa entrega de premios. E veremos tamén esa entrega de premios espectacular con este despliegue de medios por parte da Federación Galega, nun evento que porá o fin a esta competición infantil, a estas competicións infantís. Coido que só queda celebrar unha competición alevín para pechar esta temporada por parte das competicións autonómicas. Vemos que está xa a piques de falar cos protagonistas. Santi, estás con Marcos Suárez, coido, e con Samu Seijos, non? Efectivamente, Pablo, estamos como ti ben decías, con Samu, campeón galego, Culleredo, campeón galego infantil, o primeiro, noraboa. Grazas. Estamos tamén, a súa vez, como ti ben apuntabas, con Marcos, su campeón galego. Por certo, traballazo individual o que fixo el no día de hoxe, noraboa, no plano colectivo e no plano individual. Moitas grazas. Como valoras, Samu, xa a primeira pregunta, esta temporada, sen dúbida, a rúbrica este campeonato galego, como valoras a temporada? Esta temporada foi moi dura, estuvimos entrenando moi duro para conseguir o que queríamos, que era o campeonato galego, e o conseguimos, moi contento. Facémoslle a mesma pregunta a Marcos, máximo goleador no día de hoxe, 11 goles, non? Sí. Como valoras esta tempada? Esta tempada foi moi dura, encantoume, tivemos partidos moi emocionantes, esforzamos o máximo para chegar hasta aquí e ao final chegamos. Imos de preguntar como valoran tamén o partido do día de hoxe, non? Un partido que, en fin, un gol solamente de diferenza, un partido igualadísimo, un partido de altísimo nivel. Como valoras o día de hoxe, o partido do día de hoxe, esta final? Eu creo que este partido foi moi competido, tanto por un equipo como a outro. Estaba todo decidido por un gol final, que sen non era moi importante. Marcos, mesma pregunta, como valoras esta final? Esta final foi moi dura, foi moi intensa, os dous equipos tuveron a moi alto nivel e encantoume este partido. Pois deixámoslles coas verbas dos... Santi, perdona, quero facerlle unha pregunta desde aquí a Samu. Creo que lle preguntes que lle dixeron no descanso para que saia con esa garra na segunda metade. Dime, Pablo, pregúntame en relación ao teu partido, que che dixo o adestrador no descanso para facer esta segunda metade tan pletórica que fixeches? Que xogáramos con moita intensidade, é o que sabíamos. Que rodáramos moito o balón e entrar desde 6 metros e asegurar o lanzamento.
Pois foi sen dúbida o que pasou nesta segunda parte, foron sen dúbidas claves, o cal moitísimo mérito por parte de tanto de Samu como os seus compañeiros e do adestrador. Devolvoche a conexión, Pablo. Moitas gracias, Santi. Tamén destacable esa segunda metade por parte de Marcos Suárez. Espectacular a labor de ambos os dous conxuntos e ambos os dous xogadores. Eu creo que protagonistas dos seus equipos, uns dos máximos artífices, non, deste éxito, porque non podemos considerar de outra forma o emprego do Careixa Siria nesta competición, porque chegaron a esta final e loitaron ata o último balón, ata o último segundo do partido por ese campeonato galego que se escapou por un só gol. Vemos aí os xogadores do Siria que están a intentar recuperarse deste golpe, pero seguro que co tempo serán conscientes do logro conseguido a chegar a este subcampeonato e valorar este partidazo que acaban de facer e que escapouselles das man por moi pouco. Noraboa a ambos os dous conxuntos, noraboa a parella arbitral tamén, que fixeron un moi bo partido. E noraboa a todos os participantes desta Final Four que nos deron un espectáculo tremendo. Vemos tamén o xesto de deportividade de ambos os dous conxuntos, saudándose, felicitándose uns a outros. Nun aspecto tamén moi importante do que non se fala todo o que se debería, non? Que ese fair play imperante nas pistas, e sobre todo no partido de hoxe, no que esta competición de infantís demostraron que a intensidade, non, e a rivalidade e a competitividade na pista non está reñida co fair play, co xogo, coa deportividade e con esa capacidade dos equipos de competir e de respetar os rivais. E tamén unha mostra desa capacidade dos xogadores de levarse o equipo ás costas, de alzarse como protagonistas en dificultades, en partidos de máxima exigencia como hoxe, e falar nese ámbito dos dous xogadores que falaban agora con Santi Garrido, porque foron dous xogadores que no descanso, nun partido tan competido, nun partido que iba empatado a 10 goles, tanto Marcos Suárez como Samuel Seijas saíron na segunda metade dispostos a facerse protagonistas, a levar o equipo ás costas, intentar axudar o máximo posible aos seus equipos para acadar ese campeonato, que ao final tivose que levar o Culleredo. Falta apenas uns intres para esa entrega de premios, na que deixaremos a voz aos speakers do pabellón. Que non sei se será María Fresco, quizáis, a encargada. Eu vou facer un pequeno comentario, porque a colación da pregunta que ti fixeches gustoume moitísimo a resposta de Samuel, non? Quizáis porque hai unha perfecta sincronía entre o que lle dixo o adestrador e o que fixeron no campo, non? Moitísimas recuperacións de balón, confiar no traballo de toda a temporada, dos esquemas que xa tiñan predefinidos, e gustoume moitísimo a resposta, non? Porque semella que hai unha conexión tremenda entre os xogadores, entre o adestrador e o que o adestrador lles pide aos xogadores, non? É un síntoma moi positivo do seu xogo e ao final xurdiu rédito. Vemos a afección animando tamén, celebrando, como non pode ser de outra forma, esta victoria do Culleredo. Un Culleredo que ten presenza en moitas das fases finais a nivel autonómico, Santi? Sí, xa apuntaba Pitu, se mal non me lembro, fai 2 semanas, non? Que teñen moitísimos xogadores na base, non? E o de ter xogadores na base non é fruto da aleatoriedade, da fortuna ou do azar, non? E que están a traballar moi ben a base, que un clube atractivo a nivel de formación, xa non solamente no plano deportivo, senón no educativo, e que, polo tanto, a xente cree que é un proxecto no que se pode traballar, no que poden ir os seus nenos e nenas. En fin, fruto de ter tantos nenos tamén é poder ter equipos aspirando a xogar sectores nacionais e, por que non, tamén porque teñen infraestructura máis que de sobra como equipo, un campeonato de España, unha fase final, estar entre os 8 mellores equipos de España. Sí, que ademais ti como club podes ter a sorte, non, de ter unha xeración moi boa que de repente dalle moito rendemento nunha categoría, pero que cando tres categorías como a infantil, a cadeta, a juvenil, con éxitos deportivos, con equipos moi competitivos, pois quizáis o factor sorte pois non teña moita presenza. Ademais, eu sempre defendín, e penso que ti tamén nisso coincidimos, que a sorte non é un... Imos dar comezo a entrega de trofeos a voz a María Fresco das categorías infantil masculino, Liga Ouro e Liga Prata. Imos comezar polo mellor xogador da Liga Infantil Masculino Prata, e o trofeo é para
Luis Rozas, do Embutidos Lalinense. Entrega Bruno López, presidente da Federación Galega de Balonmán. Merecido recoñecemento para Luis, o lateral dereito do Embutidos Lalinense. Fixo un partidazo na tarde de hoxe. A verdade é que foi un dos artífices da victoria do Embutidos Lalinense. Espectacular o seu rendemento, sobre todo espectacular esa segunda parte que levou o seu equipo a victoria. Pasamos ao mellor xogador da Liga Infantil Masculino Ouro. E para Samuel Seijas, do Balonmán Culleredo Sutenor. Entrega Evencio Ferrero, alcalde do Concello de Carballo. Samuel Seijas recibindo ese recoñecemento tamén. Un xogador espectacular, moi completo, trascendental neste partido tamén. Falábamos del, a verdade que pouco hai máis que decir, ¿no? Que é un xogador completísimo. E vemos aí como celebra cos seus compañeiros. A mellores porteiros na categoría infantil masculino prata, o premio é para Alonso Martínez do Acanor Atlético Novas. Entrega Cristina Capelán, deputada de Deportes da Deputación de Coruña. Vamos aí Alonso recibindo ese agasallo, ese premio como un reconocemento ao mellor porteiro da Liga Prata. Quizá reñido, non? Ese galardón. Os porteiros do Lalín tamén fixeron un moi bo papel. Pero Alonso, que merecidamente leva ese premio. Da Liga Ouro Infantil Masculina e para Antón Pardiñas do Garaiza Siria. Entrega Xosé Regueira, concelleiro de Promoción, Economía e Turismo do Concello de Carballo e vicepresidente da Deputación. Merecido tamén ese premio para Antón Pardiñas. Moi boa labor durante os 50 minutos do partido. Quizáis o porteiro do Culleredo tamén fixo un bo papel, pero sobre todo na segunda metade. Quizáis Antón fixo máis regular durante os 50 minutos. Pasamos xa aos trofeos colectivos. Segundo clasificado, Liga Infantil Masculina Prata, Acanor Atlético Novas. Entrega o trofeo Xosé Regueira, concelleiro de Promoción, Economía e Turismo do Concello de Carballo e vicepresidente da Deputación da Coruña. Tamén vemos aí ao finalista da Liga Prata Autonómica, que recibe eses agasallos. Ese recoñecemento tamén a unha gran temporada deste equipo, que despois desa primeira fase tivo unha trayectoria inmaculada. E coido que este foi o único partido de hoxe que perderon desde o remate desa primeira fase, o cal fala dunha temporada espectacular e que só saíron derrotados ante o Embutidos Lalinense. O equipo que se prepara para a foto protocolaria. Xogadores coido que quizáis teñen máis entendemento no xogo que no pose das fotos, Santi? Home, penso que as prioridades tamén claras, non? Malo sería justamente o contrario, que fosen os adalides do postureo, non? Que están hoxe tan de moda de cara a foto. O importante é xogar ben no campo e, sobre todo, o máis importante de todo é tratar de formar a raíz dun equipo unha pequena familia e que perdure esa amistade e ese compañerismo durante os anos. Eso é verdadeiramente importante do deporte e, sen dúbida, o factor que mellor sabe e coñece o deporte. Todos se adestra, Santi. Clasificado Liga Ouro Infantil Masculina, Garaiza Siria. Por supuesto entrega o trofeo Marcos Trigo, concelleiro de Deportes do Concello de Carballo. Por supuesto ese recoñecemento a Garaiza Siria, que fixeron hoxe un partidazo. E falábamos antes do merecido, non? Do premio de Samu Seijas como mellor xogador, pero que o que fixo ese Marcos Suárez, a verdade é que non teño palabras para definilo, pero que digno de un auténtico crack. De xustiza é dicir que neste campeonato Samu Seijas é un xogador que está un pasiño por encima, é un xogador que é garante de rendemento,
En fin, podemos estar falando durante horas, non? Pero ben é certo que hai xogadores que complementanse, que tamén xeran moitísimo rendemento nos seus equipos, tanto no Siria como no Culleredo, que perfectamente poderían ser considerados como os MVPs desta fase final, non? E iso é tamén un moi bo síntoma a efectos de que no día no que Samu non teña a súa mellor actuación, sempre hai xogadores que poden tomar o relevo. Mesmo Cancela no Siria é un xogadorazo que quizáis hoxe non tuvo na segunda parte o seu mellor papel, pero un xogador determinante, un xogador que seguramente nun sector nacional como van xogar sexa un quebradero de cabeza para o adestrador contrario. Sí, quizáis Enrique Traba é un xogador tamén moi importante, moi bo xogador que hoxe non tivo a mellor das sortes neste partido. Daniel Periscal, outro tanto, un xogador moi potente con unha capacidade de gol tremenda e que hoxe non estivo de todo afortunado. En calquer caso, a celebración do Siria aí con ese trofeo. Marcos Suárez, que tamén é un crack dirixindo seus nas celebracións, teño que dicilo. Como maestro de ceremonias, un 10 tamén para él. Campeón galego, Liga Infantil Masculina Prata, Embutidos Lalinense. Vemos o Embutido Lalinense como recibe tamén ese agasallo. Celebran esta victoria en este formato. Tamén queda agradecer, non, que equipos que quizáis na primeira fase non... Entrega o trofeo Cristina Capelán, deputada de Deportes da Deputación da Coruña. Dicía, non, que equipos que na primeira fase non consiguen ese éxito de clasificación para a Liga Ouro, que o resto da tempada poidan loitar, non, por algo, por chegar ata aquí e pelexar por ese trofeo. Sí, é unha cuestión de xustiza. Estábamos a falalo antes con Nacho Permui, o vicepresidente da Federación Galega, e estábamos a dicir que é de xustiza o primeiro termo premiar os equipos, non, que teñen, que ben é certo que están na Liga Prata, pero que fixeron un grandísimo traballo, que coronaronse como campións e que, quen sabe, poden perfectamente aspirar incluso a plantarlles cara a equipos da Liga Ouro, non? É unha forma de premiar ese traballo, e, sen dúbida, é unha cuestión de xustiza. Temos esa celebración de equipo. En canto a celebracións, coido que o Siria impónse polo de agora. Veremos a celebración do Culleredo, pero o Siria polo de agora encabeza nestas celebracións. Samu Seijas non é un xogador moi expresivo e vaya cabeza da ristra, non? Co cal iso non xoga ao seu favor, quizáis. Veremos, pode sorprendernos tamén este xogador que é moi completo, recordemos. No campo xa non sorprende nada. Galego da Liga Ouro Infantil Masculina, Balomán Culleredo Sutenor. Aplauso das bancadas para os campións galegos. Este Balomán Culleredo Sutenor, merecido campeón. E deixamos tamén este son das bancadas celebrando. Entrega o trofeo Evencio Ferrero, alcalde do Concello de Carballo. E sairemos de dúbidas agora, Santi, nesta celebración do Culleredo. Esa foto ahora como carga esa celebración, certamente mellorable, protocolaria, diríamos. Políticamente correcta, non? Coido que aspiran a celebrar maiores cousas esta tempada e gárdanse a festa para futuros eventos. O sea que recordemos que estos dous equipos non remataron a súa participación esta tempada. Terán que xogar esos sectores nacionais xunto con Abegondo, e veremos se nos dan as mesmas ledicias que os equipos xuvenís, que recordemos que tanto Porriño, que acodou a terceira posición no Campeonato de España. Imoslle brindar un aplauso ao colectivo arbitral que estivo nestas Final Four aquí en Carballo. Por suposto, recoñecemento aos colexiados deste torneo, deste campeonato. E dicía, non, a parte do Porriño en xuvenil femenino, importantísimo ese terceiro posto, merecido e moi meritorio, pero sobre todo
ese campeonato de España conseguido hoxe, a mañá de hoxe, polo Cisne gañando a todo un Fútbol Club Barcelona e conseguindo ese primeiro posto no Campeonato de España xuvenil masculino. Impresionante o Cisne. É un hito histórico, non me lembro, quizáis se houbo nos últimos anos, en moitos anos, un equipo galego campeón de España, non? Desde logo é unha plantilla que aspiraba a iso. Non sei se a xente dáballe seria candidatura, digamos, ao Cisne para esas medallas. Eu personalmente dáballo. Penso que é un equipo moi compensado, un equipo ben adestrado, con xogadores de altísimo nivel que levan xa máis alá das incorporacións, non, xogando xuntos. Agradecementos á Diputación da Coruña, ao Concello de Carballo, ao Balonmán Siria como organizador, a todos os clubs participantes e, por suposto, a vos, a familia do balonmán, por estar un fin de semana máis con nos. Moitísimas gracias. Dicía Santi. Dicía que é unha plantilla perfectamente compensada, que moitos dos seus xogadores levan xa anos xogando xuntos, a pesar das incorporacións como André de Moura, Daniel Virulegio, José Cerqueiro, non? Pero que teñen xogadores como Román e como Carlos Álvarez, quizáis son dos mellores xogadores que temos no panorama nacional, ou dende logo dos máis determinantes. Co cal era serio aspirante, serio postulante para esas medallas, aínda que ouro se me llama difícil, pero fixeron o posible. Saludamos desde aquí, damos a noraboa tamén a toda a familia do Cisne que conseguiren ese éxito. E con esto podemos o remate a este evento, esta Final Four infantil masculina, a Liga de Ouro e a Liga de Prata, que pon fin a esta competición e que veremos o papel destos equipos tamén nos sectores nacionais. Ponemos fin a esta retransmisión, agradecervos a todos os espectadores por ver esta retransmisión. Por suposto, gracias tamén a Santi por acompañarme aquí hoxe. Un placer, como sempre, unha semana máis e as que fagan falta. Gracias á Federación por facer isto posible, a produtora, por suposto, a toda a xente que estános a axudar, estános a colaborar para facer chegar o balonmán a todos os lugares do noso país. Moitas grazas e nos vemos na próxima retransmisión. Ata logo. Saúdos.
ver que non é a fin do mundo, senón outro principio. Provincia da Coruña son faros que aluman camiños e camiños que dan luz ao mundo. Provincia da Coruña é Rosalía, Emilia, María, e Luís, Mario, Miriam, Pedro, Raúl, Ana. Provincia da Coruña é ter carácter, é ter norte de sobra e nunca perdelo. Provincia da Coruña é ter un mundo para vestir o mundo. É construir novos horizontes e saber que o vento nos ensinou a voar alto. É forza, é pólvora. É levar miles de anos resistindo treboadas. É ter o que hai que ter para sair desta máis fortes, máis xuntos. Provincia da Coruña. Temos o que hai que ter para sair desta.